Desde o BNG seguimos recollendo sinaturas para que as comarcas de Lugo conten con un xulgado específico de violencia machista. Quixemos volver a darlle máis intensidade a esta campaña, coincidindo precisamente co 25 de novembro, co día para a eliminación da violencia machista, e cremos que ademais de recoller apoios tamén serve ou contribúe esta campaña do BNG para sensibilizar, para poñer o foco en todas as formas de violencia que nos afectan ás mulleres polo simple feito de sermos mulleres. Queremos difundir tamén a campaña que presentábamos hoxe a través de Noa Presas en Santiago de Compostela, que hai moitas máis formas de violencia contra as mulleres que non só a física, a psicolóxica, o acoso sexual, as violacións, tamén son formas de violencia exercidas contra as mulleres que temos que padecer día a día, e creemos que tamén saindo ás rúas contribuímos a transformar esta sociedade, ou cando menos a interpelar o conxunto da poboación que vive na cidade de Lugo para que se pregunte se o comportamento que teñen moitas veces non pode constituir tamén unha forma de violencia contra as mulleres.